traíamos o saco con cereales na cabeza. O saco chamábase un fol. Era da piel dun carneiro. Cortabanlle as patas polo medio, eran para coller cas mans. Os homens levaban a través do pescozo, dos ombros, vá. E as mulleres na cabeza. Chámame Clotilde Antelo Camaño, estamos no río Abuín, na Ponte Pereira. Entón chegábamos ao muiño, había unha pedra, pousábamos o saco, abríamos a porta e botábamos enriba na mollaja a moer. Primeiro o millo, despois o trigo e despois o centeno. Para facer broa e papas. Cando era para papas, collíamos a fariña de xunto ao pé do moinho. E para outra, barríamos todo xunto. Pois cando era nova, viña cos outros que eran maiores. Traíamos un faroliño e viñamos. E cando tiñamos medo, íbamos ao través das leiras, das fincas, ou como lle queiras chamar. Íbamos ao través, porque estaba o cemiterio. E dicía, tiñamos medo aos defuntos. Entón, íbamos ao través das leiras. Éramos xente nova, queríamos ir todo. Dixo, vamos por aquí. Eu viña con miña irmán, que era máis nova, máis vella. Ai, por aí non. E por qué? Porque están os defuntos. Os defuntos non salen para fora, están ben ali encerrados. Pois eu vou por aquí. Ai, pois ti vaite. Pero eu vou a través das leiras. E ti ves punta a min. Ai, non vou non. Agarrache polos pelos e ves. E iba con ele outra vez. Cousa que tiñamos na cabeza, eu que sei. Nós ver non víamos. Os lavadoiros chegaban desde de arriba hasta aquí abaixo, pero eran de outra forma que non están agora. Dica aquí, máis ou menos, hai a segundo Carballo. Entonces, o de riba de todo era do cura, chamábase. E os outros eran de todos daqui, chamaban de Agra aquí. Mira, alán do Bella, traíamoslo con agua fervendo, botábase agua fervendo na casa, porque tiña unha cousa como que pegaba. E para chegar ao río e levar con o sabón e máis que agua, xa viña da casa con agua fervendo para que lle marchara aquela cousa. Despois lavábanla, botábanla onde non houbera porcaría, lixo, chamámoslle nós, ao sol, e despois cardábanlo na casa. Unha vendíase, e outra chamábanlle as cardadoras, cardábano con unha carda, e fiábana lán, e mandábana para a tecelana. Aí despois facían as mantas.